Curusás era un veciño de Toques que pola súa afiliación anarquista e loita a prol da República vírase obrigado a vivir agochado no monte durante casi 30 anos. Dende a Asociación Cultural Terra de Melide, dirixida por Xosé Domingos Fuciños, a pasada fin de semana celebrouse unha homenaxe a este loitador pola liberdade, que finou de morte natural sin nunca ser collido pola Garda Civil. A homenaxe contaba con dúas partes e dúas localizacións distintas. A primeira foi unha conferencia que baixo o nome Curusás, o guerrilleiro que non cazou Franco, tivo lugar no Multiusos de Melide, estando impartida por Carlos Parrado Garea, autor do libro sobre Ramón Rodríguez Varela, Curusás. Tamén interviu Carlos Velasco Souto, profesor de Historia Contemporánea da Universidade da Coruña, quen falou sobre a Segunda República e a Guerra Civil. A segunda parte, e quizáes a máis emotiva, tivo lugar na parroquia de Vilamor en Toques. Alí, a carón da fosa que aínda hoxe conserva os restos de Ramón Rodríguez Varela, Curusás, levantouse un monolito na súa memoria. O acto asistiron familiares de Curusás, así como a alcaldesa de Melide, Socorro Cea, e os alcaldes de Arzúa, Xaquín García, e o de Toques, Miguel Buján. O escritor melidá Xosé Vázquez Pintor recitou un poema a carón do monolito. Tamén estaban presentes os veciños que atoparan no monte o corpo sen vida de Curusás, testemunhas vivas de un escuro pasado que desexamos endesa máis volte.